A débeda do Concello de Pontevedra sitúase en niveis de hai case 3 décadas. Segundo o edil de Facenda, a 31 de decembro de 2019, as arcas municipais adebedarán case 8 millóns de euros. A débeda viva do Concello debe ser similar a de mediados dos 80. Digo, debe ser porque é o último dato que temos e que temos registrado. No ano 91, que é o último registro que eu teño, debíamos 11.685.000 euros. Por tanto, isto nos vai a mediados dos 80 ou incluso menos, non? De feito, a débeda porcentualmente significa o 11,84% dos dereitos liquidados. É dicir, que é pouquísimo. Para acadar estas cifras, o Concello realizará unha nova modificación de crédito para amortizar débeda por valor de 4.200.000 euros, cancelando 3 préstamos dos anos 2009, 2014 e 2016. A contía procede do superávit dos dous últimos exercicios e dos cartos procedentes de adxudicacións á baixa. Se nós seguimos aplicando este criterio de destinar o 50% do superávit a investimentos e o 50% a amortización de débeda, é moi probable que a finais deste mandato esteamos en débeda cero. Así as cousas, dende o Concello aseguran que esta situación non é a desexable, pero que ven dada pola lexislación que regula as contas municipais. Quen está facendo de Paganini no tema do déficit das administracións públicas son os concellos e as diputacións. De feito, eu non sei canto lle salvaron, o 0,8 ou así, do déficit. Senón non cumplían. E quen lle salvou o déficit ao Estado? Porque tanto o Estado como as comunidades autónomas siguen tirando para diante. Con esta legislación tan restrictiva, o que están arreglando é o déficit xeral do Estado. Pero que lo estamos pagando, precisamente, como diría o alcalde, é a administración máis pequeñita. González destacou que ademais o fixo nun período inferior do que ven marcado por lei. A media foi de 43,12 días, moi por debaixo dos 60 que recolle a norma.